Que tal? Boas tardes. Remata unha semana que en Galicia foi especialmente tráxica nas estradas. Unha colisión frontal contra un camión custaballes a vida onte a 2 persoas en Arzúa. Ata 5 persoas morreron no que vai de mes en sinistros viarios en Galicia. E finalmente quedou nun susto, pero tamén puido acabar mal o accidente que sucedeu onte á tarde no barrio vigués de Lavadores. Un coche foise da vía e chocou contra o muro dunha vivenda deixando 3 feridos. Drama esta noite no concello ourensán de Xunqueira de Espadanedo. Unha vivenda ardeu por completo, aínda que non houbo que lamentar danos persoais. O lume destruiu esta pequena vivenda e danou as lindeiras, aínda que unha delas estaba abandonada. Na outra derrubouse parcialmente o teito. No inmoble destruído vivía unha parella cunha nena de 4 anos. El dolor tenía una perrita, una gata. Y da mucha tristeza, mucha nostalgia de ver que en un segundo, minutos, se derrumba todo. E Ribeira dá un paso máis cara á sustentabilidade coa creación dun bosque comestible no Parque de San Roque. Un proxecto colaborativo que aposta pola educación ambiental e pola recuperación de espazos verdes pensados tamén pro uso veciñal. Está xa diseñado, está no proxecto, todas as plantas e árbores que vamos a poñer en este terreno, ¿no? Desde árboles grandes a pequenos, a verduras. Veciños de Brexo, en Cambre, denuncian a perigosidade da estrada que une este concello con Carral pola elevada velocidade a que adoitan circular os vehículos. Malia que está limitada a 50, poucos son os que o respectan e os accidentes son continuos. Temen que calquera día as consecuencias sexan graves se as autoridades non toman medidas. Veciños como Cristina e Santi viven co corazón nun puño a diario porque xa sufriron varios sustos ao empotrarse coches contra a súa casa. Eu nos 22 anos que levo vivindo aquí, contra a miña casa en concreto, creo que se foron 5 veces. Moitas veces estás no salón e un sin vivir porque olles vir o coche xa cantando as rodas e dices ti ven ou non ven, ven ou non ven. A primeira foi pois o pouco de vir para aquí, que nos derribou todas as sardiñeiras que tiñamos aquí diante, máis o contador da agua e o muro. E a última, pois o ano pasado, en novembro do ano pasado, que derribaron o forno do cocer o pan que temos. Aseguran que os accidentes son continuos nesta estrada que comunica Cambre con Carral polo exceso de velocidade. Malia que está limitada a 50, poucos respetan a prohibición. Temen que calquera día suceda algo grave. Os coches pasan a moitísima velocidade, non pasa ningún polo seu carril, pasan cortando as curvas e últimamente hai moitísimos accidentes, sobre todo aí na zona do Corgo. Este día houve un aí no bar do centro tamén que petou contra os coches que estaban aparcados. O sea, o exceso de velocidade é tremendo e non hai moita solución. Ademais, pasear por aquí xa é un pouco difícil, porque a veces parece que van facendo rallies. Isto é a ver quen corre máis. O triste deso non é só eso, é que invaden os carriles contrarios. Ven unha familia, ven calquera e a desgracia é descomunal. Cualquier día nos van a llevar a alguien por delante, porque es continuo, siempre está habiendo choques. Hasta el momento nunca fue nada a nosotros, a las personas, pero en cualquier momento nos llevan por delante. Para evitar que iso suceda, exixen que se tomen medidas correctoras. Únicamente poñer unhos badéns, aínda que non sei, porque aí arriba xunto ao colexio sí que o fixeron, algo solucionouse. Que se tomen medidas as que procedan, sean badéns ou que faga falta. Os veciños de Brexo e Lema veñen de presentar un escrito exixindo solucións no Concello, na Deputación e na Garda Civil. Imaxinen ir pola estrada e verse rodeados dun grupo de coches competindo entre sí a canto lles dá o motor. Son as coñecidas como lanzadas. Acaba de pasar na A6 con 4 conductores. 2 deles superaban os 200 km por hora. Conducen sen perder de vista o retrovisor para controlar o seu contrincante, porque do que se trata nas lanzadas é de gañar. Van circulando en velocidad adecuada a la vía y en un momento dado, digamos que aumentan la velocidad, por eso de ahí viene la denominación de lanzada, porque digamos que se lanzan a mayor velocidad y establecen una competición entre varios vehículos. Es mucho, sí. Tienes furgoneta, todo me marcha rápido.
Rápido e moitas veces en paralelo en vías abertas con coches alimentados polo nitro para gañar potencia, os reis do volante. Controlan hasta onde controlan, cando non paran. E onde iba lá para Ferrol, iba todo picado pola autovía, e cando volvín estaba patas arriba. En Outeiro de Rei eran 4. A Garda Civil localizou a quedada en redes e esperáronnos preto do CEAO. Dos de ellos, 144 y 168 kilómetros por hora, y dos de ellos cometieron supuestamente sendos delitos contra la seguridad vial y fueron detectados a 218 y 213 kilómetros hora. Unha auténtica temeridade para eles mesmos e o que é peor, para quen non conta con algo así. Adiantamentos en zonas de cadra que non están permitidas, con pouca visibilidade, comprometer a outros condutores que van a velocidades máis tranquilas, que non teñen tempo a reaccionar. Cualquier maniobra a esa velocidad entraña unos graves riesgos, tanto de producción del accidente como de las consecuencias de la lesividad derivada de los mismos. ¿Qué buscan? Diversión y se cuadra apuestas. Adrenalina, digamos. Carga de adrenalina que aumenta conforme sobe a velocidade, ao mesmo ritmo que se multiplica o risco. Decembro está a deixar un balance moi negativo nas estradas galegas. No que vai de mes faleceron 5 persoas en accidentes de tráfico. Estes últimos sinistros se elevan a 90 vítimas mortais na rede viaria galega no que levamos de ano. O accidente máis grave desta serie de sinistros producíase este venres en Arzúa. Un home e unha muller de 72 anos faleceron despois de que o seu coche batera frontalmente contra un camión na Estrada Nacional 547. O condutor do vehículo invadiu o carril contrario por causas que investiga a Garda Civil. O camioneiro, que tamén quedou ferido, intentou sen éxito evitar a colisión. O xoves pasado producíase outro sinistro grave en Redondela, na Nacional 552. Un home morreu e 3 persoas resultaron feridas nunha colisión frontal entre 2 vehículos. O luns falecía outra muller de 77 anos en Cabana de Bergantiños. Foi atropelada na estrada AC429, mentres camiñaba pola beira vía moi preto da súa vivenda. A muller foi alcanzada por un coche que estaba adiantando un camión. O primeiro sinistro mortal do mes producíase o 3 de decembro no concello ourensán de Muíños. A vítima é unha muller de 51 anos que faleceu despois de que un conductor invadira o carril contrario e chocara frontalmente contra o seu coche. Pouco despois morreu tamén o seu marido tras coñecer a noticia. O infractor deu positivo no control da alcolemia. Segundo os datos da DXT, no que vai de ano 90 persoas perderon a vida nas estradas galegas. E tremendo susto que levaron uns veciños do barrio de Lavadores en Vigo. Onte pola noite, un coche co L de aprendiz foise da vía e acabeu batendo contra o muro desta casa, chegando xoven a derribalo. Aínda non trascenderon as causas polas que o conductor perdeu o control do vehículo, pero como que consecuencia do sinistro, 2 dos seus ocupantes están feridos. Un incendio calcina completamente unha vivenda no lugar da Touza, en Xunqueira de Espadanedo, e causa danos noutras 2 casas lindeiras que están deshabitadas. Foi pasadas as 11 da noite cando o inquilino do inmoble que ardeu alertou os servizos de emerxencias. Regresaba de traballar e as lapas xa alcanzaban o tellado. A estrutura de madeira complicou os labores de extinción. Os bombeiros centráronse en evitar que o lume se estendese ao resto de vivendas. Na casa afectada vivían de alugueiro dende hai uns meses unha parella cunha nena de 4 anos que foron acollidos por uns familiares. Vio cuando mi hermana se quemó la casa, que sintió como un ruido en la puerta. Y claro, ya por el techo ya se veía las llamas. El dolor tenía una perrita, una gata, y da mucha tristeza, mucha nostalgia de ver que en un segundo, minutos, se derrumba todo. Tardamos alrededor de unhas 4 ou 5 horas en ter o lume controlado, xa que, era bastante laborioso. Casas que, son paredes medianeiras e o problema é que pasa o lume por as travesas de madeira, entonces, ese era, lógicamente, o riesgo que teníamos, non? No Grove, a veciñanza do lugar de Cacheirás denuncia a aparición de parafusos e cravos nas estradas. Aseguran que levan atopando as puntas metálicas de forma periódica durante os últimos 5 anos e que causan picadas nas rodas dos seus vehículos con frecuencia.
Os veciños do lugar de Cacheirás, no Grove, xa perderon a conta das veces que puntas metálicas como estas picaron os neumáticos dos seus vehículos. Trátase dun problema que leva afectando a zona preto de 5 anos, pois cada certo tempo cravos e parafusos de todos os tipos e tamaños aparecen no asfalto sen unha razón aparente. Collemos clavos, collemos tornillos, collemos, de feito neste coche, collemos un alambre como se fora dunha percha. Me pilló yendo con el coche para abajo, porque ya no sé cómo moverme con el coche, para abajo, y ahora encuentro clavos por ahí abajo también. Entonces, bueno, es una desesperación. Yo ya he pinchado no sé cuántas veces. Una de las veces cuando fui a poner la denuncia tenía en una rueda 3 clavos. Sí, parece como si fuera por épocas, tal. Nos, cando paseamos, pues intentamos recoller os que vemos, así a simple vista, para evitar pinchazos, evidentemente. A última vaga de picadas comezou hai xa varias semanas e entre os residentes a principal teoría é que un dos veciños coloca as puntas en lugares estratégicos periódicamente para provocalas. A pesar de que xa se informou a Garda Civil en repetidas ocasións, polo momento a identidade do responsable continúa a ser un misterio. Con todo, algúns dos afectados teñen as súas sospeitas. Yo desconfío de una persona, porque te decir, soy Guardia Civil. Aquí sempre pasamos os mismos, o pasar sota, caballo e rei, o sea, fulanito, menganito e menganito, uno tiene que ser. Al final, por descarte e por ver exactamente onde los echa, pois dime conta de, é esta persona. A pesar de todo, a veciñanza de Cacheirás admite non ver unha solución no curto prazo. Fartos da situación, moitos deles mercaron un kit de reparación de picadas para evitar as constantes viaxes ao taller. Convivindo con ratas dende hai meses. É o que din os veciños e comerciantes da rúa Alvariño de Cambados. Contan que son grandes como a coellos e que campan as súas anchas pola zona. Operarios municipais comezaron a aplicar un novo tratamento para tentar eliminar a praga. Andan colocando cebos nos sumidoiros. Son para as ratas que proliferan nesta rúa de Cambados. Raticidad en toda la calle, de una punta y otra. Y durante el mes pondremos 4 o 5 veces. Para erradicarlos, si no, no hai forma. No barrio son escépticos porque din que a última intervención nin se notou. As ratas deixanse ver por aquí a diario e máis os días que chove. Saen polas tapas dos sumidoiros, creen que atraídas polo cheiro dos colectores do lixo. Que, oye, hai restos de comidas e tal, e é unha pasada, porque aquí ao lado destes contenedores, isto está cheo todos os días. Os mesmos veciños ao mellor calle por fora ou así, os barrendeiros ao mellor non pasan a esa hora e as ratas salen a comer. E comer deben de comer, porque din que son enormes. E aparte non teñen medo, porque vas andando en contralas e son ratas como mundos. Por aquí, velas andar por aí como se foran conexos. Andan pola rúa, pero tamén entran nos comercios. Eva pillou a última no escaparate. De pronto tes que cerrar a tienda, tes que chamar a alguén para que xa veña, porque a última era un bicho así, que se meteu nesa esquina de aí, e hubo que chamar a plagal, que che un cordio totalmente. Nos tempos en que vivimos, porque creo que estamos no siglo XXI, non? Así que teñen que andar á caza e captura dos roedores. A Enriqueta entraronlle 4 nun mes. Entran pola porta, salen do contenedor. A primeira que topamos entrou por aquí, agachouse aí detrás, a outra entrou por aquí, chamounos un veciño, tendes ali unha rata dentro. Imagínate que se me mete dentro dunha lavadora e xa levo a ti pa casa, a lavadora. Ten documento gráfico do trofeo, anda coa vasoira sempre á man e foi perfeccionando o sistema de caza. Escobazos e chamarnos uns entre outros para axudarnos. Un fuerte con cartóns, sempre temos que facer, bueno, é a segunda vez que fixemos un fuerte con cartóns porque se meten sempre por debaixo das caixas, para agacharse. Así que na veciñanza debecen porque desta vez funcionen as trampas. Van insistir co tratamento durante varias semanas e contan con que en cousa dun mes a poboación de ratas poida quedar controlada na zona. Coleccionistas, amantes do motor e nostálxicos do pasado teñen esta fin de semana o seu punto de encontro no Salón do Vehículo Clásico que se celebra na Estrada. Expóñense uns 60 vehículos. Andrea Otero, que podemos atopar neste salón? Sí, pois podemos atopar todo tipo de vehículos clásicos e de todas as épocas e ademais tamén temos reservado un espazo para recambios. Unha das cousas que máis chamou hoxe aquí a atención foi a colección do SEAT 127, un coche mítico que motorizou a España dos anos 70, pero non só temos hoxe vehículos aquí na Estrada, tamén hai unha feira de antigüedades que destaca este ano por incorporar xoguetes de coleccionismo como Legos ou Playmobil, entre outras moitas cousas. Como dicimos, todo isto pode visitarse durante toda esta fin de semana aquí no recinto feiral da Estrada dende as 11 da mañá e ata as 8 da tarde.
O que máis chama a atención, o estado dos coches, a antigüedade dos coches, o que lle gusta o mundo dos ferros, por dicirlo de alguma maneira, pois, bueno, disfrutan un pouquiño desto. Aquí teño este Mercedes que é do ano 50, despois teño este de aquí que é do ano 75, e despois un do 92 que é un Mercedes máis moderno xa por ter así un pouco por épocas diferentes. Seguramente que hoxe entrar no que é o mundo do vehículo clásico está un poquinho máis difícil porque está todo moi caro, pero ver demasiados modelos de unha marca, pois supoño que lles gustará moito. Tamén é un modelo que se vendeu moitísimo, casi en todas as casas houve un 127, creo, así que... Con Nadal cada vez máis preto, o prezo do peixe e do marisco comeza a subir. Por iso son moitos os que aproveitan para compralo xa. A demanda máis alta, propia destas datas, e unha oferta máis limitada están detrás deste encarecamento que xa se nota en mercados como no que estás ti, Demetrio Morenza. Sí, pero eso non é un impedimento para que cada vez sexan máis as persoas. De feito, sorprendémonos porque nos comentan que xa hai meses que hai moita xente que vai xa facendo esas compras e non agarda para as datas concretas de Nadal. E que fai? Pois conxela ese marisco para poder comelo xa esas datas e precisamente a uns precios máis asequibles. Notase que se empezan a subir algúns produtos en concreto, pero de momento, como nos contan aquí nesta praza de Abastos da Coruña, o produto de excelente calidade, si é verdade que non hai moito, pero os precios de momento mantéñense con algunhas excepcións que sí van a suba. Xente ven máis que nada a mirar prezos, a facer un estudio a ver como vai estar cara as festas. Certo que levan un camarón, que o camarón congela moi ben, é algo que fan todos os anos, pero bueno, hoxe diríamos que algo así, de estar mirando precios e facendo cálculos e preguntando. En Ribeira están en marcha os traballos para crear un bosque comestible no Parque de San Roque. A iniciativa, promovida pola Asociación Agroecolóxica Sachos a Rúa, está aberta a todas as persoas interesadas, sexan ou non veciñas do concello. A Asociación Agroecolóxica Sachos a Rúa pretende reverdecer Ribeira e un dos seus proxectos é crear un bosque comestible no Parque de San Roque. Esta semana comenzaron a traballar para delimitar o terreo. Xa diseñado, está no proxecto, todas as plantas e árbores que vamos a poñer en este terreno, desde árboles grandes a pequenos, a verduras, é todo un complemento de distintas clases de plantas que forman o que se chama a agricultura sinérgica. As especies arbóreas protexen dos ventos ou dan sombra nun sitio que é demasiado soleado, e as especies máis baixas, o matorral, está pois eso máis abaixo e protegido. Neste caso, pois vamos poñer moi distintas especies, todas elas, como o nome indica, son especies que dan algún produto comestible. Pois castiñeiros, nogueiras, amoras, arandos, verduras, distintas especies, todas convivindo unhas con outras. A cita é os martes e os sábados pola mañá. Poden achegarse persoas de todas as idades, con ganas de traballar, pero tamén de aprender e de gozar de momentos de lecer ao aire libre. Non fai falta ser de Ribeira, nin dispoñer de moitas horas. Este é un proxecto aberto que participa todo o mundo e, aparte deso, o que pretendemos facer é unha aula aberta para facer cursos gratuitos daquelas persoas que veñan colaborar no traballo, pois tamén se informen de distintas cuestións, como facer abonos naturales ou tratamientos para plantas ou árboles, como se cultiva, como se traballa un terreno, etc., en base a agricultura ecolóxica ou permacultura. É un plan a longo prazo no que pode participar todo o mundo e tamén será provitoso para todos os que visiten este bosque no futuro. Uns carballos centenarios indicábanlles os labregos de Bande cando tiñan que sementar cada cousa, as patacas, o millo ou as fabas. Chámanlles os carballos da sementeira e, aínda que hoxe en día non lles prestan tanta atención, seguen acompañando os veciños no seu día a día. Máis de medio milenio levan contemplado estes carballos que se erguen rexos ás portas da igrexa parroquial de Bande. Oi, que sei, algo máis que a mí terán. Eu teño 48.
Xa estaban aquí antes que a propia igrexa e antes que a capela que a precedeu. Sinalaban un lugar sagrado para as antigas civilizacións. A igrexa, todo isto non está aquí ao azar, era porque sempre se buscaban lugares sagrados ou antigos lugares de culto para cristianizar, non? Aquí, á sombra dos carballos, xuntabas a xente, facían asembleas, celebraban incluso algún pleno municipal, pero o seu valor principal era o da sementeira. Indicaban canto había que plantar cada cousa. Que según decían que era así, sí. Favas, millo e patatas, cada un de seu. Isto son un do millo das patacas, e o das favas e o de riba. Cando era para botar a fava, botaban a folha, cando era para botar o millo, botaban a folha, porque non botan as folhas os mesmos. Os mesmos non botan a folla igual. E amábanos moitos todos, porque a miña nai quería todo no menguante e cando botaban as follas os árboles. Guiábanse polo momento en que botaban a folla, que variaba uns 15 días dun a outro. Os carballos hibridan moito. Hai o Quercus robur, hai o Quercus pirinaica, hai o albar, hibridan moito e o mellor son pequenos matices que fan que un brote un pouquiño antes e outro un pouquiño despois. Un deles, o das favas, ardeu hai xa ben anos, pero aí segue, oco por dentro e robusto por fora. Eu acórdome de pequeno a velo arder días e días, decían que fora porque lle queira un raio. Ten un hueco polo medio, de que lle plantaron lume. E se miras así para arriba, ves arriba o día. Declaradas árbores senlleiras, hoxe en día teñen protección especial. Había unha cuarta, pero a protección para esta non chegou a tempo. Cortárona hai uns 50 anos. Pontevedra xa ten o seu fungo no mapa científico mundial. Un cogomelo que apareceu hai pouco máis dun mes na raíz dun magnolio no Paseo das Palmeiras. Unha especie bautizada co nome da cidade e que se localizou nun hábitat completamente distinto ao habitual. Cromosera pontevedrensis é o nome dunha nova especie de fungo que hai pouco máis dun mes atopou Xaime no coñecido Paseo das Palmeiras de Pontevedra. Experto en micoloxía e investigador de diferentes xéneros, este cogomelo sorprendeuno aos pés dun magnolio. As Palmeiras é un lugar que tradicionalmente suelo pasar bastante por aquí, tanto para ver como están as plantas, como para ver os cogumelos que poden aparecer por aquí. E, bueno, hubo a sorte de que apareceu unha especie en principio descoñecida para min que pertenece a un xénero moi pequeniño dentro do mundo dos fungos, que é o xénero Cromosera. Un hábitat completamente diferente ao espazo natural onde adoita aparecer e que atopou de casualidade en pleno centro de Pontevedra, unha especie única que forma parte xa do mapa científico mundial. Sí, as especies coñecidas do xénero Cromosera a nivel mundial habitualmente aparecen sobre madeira de coníferas, o sea, árboles como son os abetos ou o piñeiro de Oregón. E neste caso, vive sobre raíces de Magnolia grandiflora, a popular magnolia de folla perenne que bota flores en verán e que é moi habitual nos xardíns galegos. Un cogomelo de pequeno tamaño e moitas veces difícil de ver que medraba en riba das raíces dun magnolio, con sombreiro e pepe gañentos que fan que se adira a todo o que hai ao seu alrededor. Un achado recente que leva xa o nome da cidade onde apareceu. Por certo, que a mellor vaca leiteira está en Galicia, no concello coruñés de Monfero. Chámase Rocha e o seu ADN revelou que ten a mellor xenética de España. Na corte, pero Rocha non é unha vaca calquera. As últimas probas da Confederación Nacional de Frisoa a coroan como a vaca leiteira con mellor xenética de España. Tras sabelo, analizaron unha pequena mostra de ADN da súa orella e observaron que é a que mellores características transmite a súa descendencia, por diante de milleiros de competidoras. Míraselle todas as características, leite, grasa, tipo, todo. Enfermedades, agora estáse mirando o do metano. Xa o escoitaron, dende a cantidade de gas que van emitir á atmosfera ata a graxa que vai ter o leite. A xenómica permite ir seleccionando os mellores animais para reproducir no rabaño. Escollen sempre dentro das mellores nais, cos mellores toros e vaise facendo acoplamientos. Intentamos mellorar os defectos que poida ter o animal, máis que mellorar as virtudes, os defectos. É prioritario que produzcan leite, pero con calidades, con grasa e proteína, con animales sanos e que
que non teñan enfermedades. Agora toca replicar a alta xenética de Rocha no resto da gandeiría. E para acelerar o proceso usan os seus embrións e transfírenos a outras vacas. Para conseguir moitos animales de un solo se pode facer embrión, senón cada ano teríamos unha cría. Pero a través dos embrións conseguimos moito máis descendencia dese animal. Un rabaño de elite, froito de anos de selección nesta granxa de Monfero, que hoxe pode presumir de ter a mellor no seu equipo. Nos marchamos xa, quedan con Ana Celia Vázquez e a información do tempo.